A Sala do Civil e do Penal do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia desestimou o recurso presentado pola defensa de José Enrique Abuín Gei o Chicle contra a sentenza ditada en decembro do pasado ano pola Audiencia Provincial da Coruña, que o condenaba a prisión permanente revisable e 10 anos de liberdade vixiada polo asasinato con aleivosía de Diana Quer. O tribunal suliña que non existe dúbida da realidade duns feitos que foron debidamente acreditados na sentenza de primeira instancia, como o móvil sexual do secuestro ou descartarse a tese de que a vítima foi trasladada sen vida á nave de Asados, onde apareceu o seu corpo. Os maxistrados do Superior insisten en que non se trata dunha condena arbitraria, nin se vulnera o dereito á presunción de inocencia, tal e como facía constar a defensa no seu recurso, posto que os feitos fíxanse sobre a base da proba indiciaria. Na súa resolución indican tamén que non existen datos obxectivos que apunten á parcialidade do xurado, do que a defensa afirmou que estaba condicionado pola presión mediática do caso. De igual modo, cuestionaba a obxectividade dos médicos forenses, dos axentes da Garda Civil e dos peritos informáticos, algo que o tribunal descarta tanto agora como anteriormente, posto que estas cuestións xa foron resoltas nun auto previo que non foi recorrido.